días, eu son Manuel. E eu, Jaime. E hoxe imos a falar sobre un libro titulado Los Compas 3 Y la cámara del tiempo. Iso é, este libro está escrito por Mycrack, El Trolino e Timbo Beca, que ademais de escritores son youtubers españois. O libro pertence ao xénero literario de aventuras e está publicado pola editorial Planeta. Ten 220 páxinas de historia e na 223 están as dedicatorias. Certo, Jaime. Ademais, este libro publicouse por primeira vez en xuño de 2020. Si, eu lin a 16ª edición. Eu lin a 13ª edición. Ainda que este libro nunca fora nominado a ningún premio, ben o merecía. Pois si. O libro vai sobre que los compas foron ao museo onde foron teletransportados á prehistoria. Ali atopáronse cun científico que os teletransportou ao mundo actual, pero por equivocación teletransportou tamén os dinosaurios. Certo, así que tiveron que argallalas para devolver os dinosaurios á súa época. E contamos que o conseguiron. Mellor para que o descubran que o lean, non? Certo, Jaime. Ademais, eu recomendo este libro porque é moi interesante e seguro que descubrides moitas cousas da prehistoria que non sabíades. E eu recomendo este libro porque é moi chulo e os compas métense nunha morea de problemas que teñen que ir resolvendo ao longo dos 14 capítulos. Aínda que hoxe só vos falásemos deste libro, tamén vos recomendamos que leades a colección inteira de Los Compas. Esperamos que vos guste este libro tanto como nos gustou a nós. Ata a próxima!